Bueno, adiantaba na portada do Comer e Falar que íamos falar un tema moi interesante de tradición, como sempre nos gusta falar aquí no Comer e Falar, pois precisamente vai a ser o que imos a tocar hoxe. Estaba eu documentándome un pouquiño sobre o tema do que imos a falar agora. Chámaselle roscón, chámaselle torta, non sei, mellor que nos lo diga a nosa protagonista. Estamos con María Xosé Fernández Pardo, concelleira de Comercio, de Turismo e de Promoción da Lingua. Digo Exacto, ben? dices ben. E bo día a todos e todas. Bo día, María Xosé, como estamos? Ben, moi ben. Bueno, estamos agora me aclararás un pouquiño o tema do que imos a falar, non? Pero estamos en meses tamén para Vilalba importantes porque aí ven tamén o mes de decembro con algo tan fundamental como é o Capón de Vilalba, que aproveitaremos despois e falaremos delo. Pero primeiro queríamos falar de algo que ten moita tradición e ti nos dirás mellor canta, non? Que é a rosca de Vilalba e a torta de Vilalba, que é exactamente? Exactamente é o roscón. O roscón, aí estamos. Roscón. Non é nin torta, nin é o roscón, roscón de Vilalba. E o roscón de Vilalba sí que é verdad que, bueno, como ben comentabas, ven agora a Feira do Capón, temos o tema da queixo da San Simón, e era o gran esquecido dos nosos produtos. Nos quedábamos sin postre, cando temos un postre que é de tempo que non sabemos canto, que eu aí quería empezar a investigar un pouquiño, a ver, para buscar documentación e para ver, porque quen sabe, quero decir, se as persoas que teñen ahora 90 e pico anos xa recordan que nas súas casas se facía o roscón, Claro, claro. ten que vir de moito tempo atrás. Eu non Documentado, sei. documentado polo menos dende cando se ten a É presencia que dese hai, roscón. é, como che digo, o gran esquecido. Eu estou intentando ahora recabar información. Eu non me atrevo a dar unha data porque hai quen di que é da época medieval igual que o Capón. Ujú. Que pasa? Que eu non sei en que momento entrou a amendoa en Galicia, porque aquí non somos produtores. Claro, claro. Entonces, haberá que tirar un pouco por ese fío de cando entra a amendoa, pero claro, eso máis adiante, que un pouquiño de tempo, porque estas cousas levan o seu tempo, pero Claro, falase eu o digo por reposteiros que teño falado en Galicia da presencia da amendua, como por exemplo pasa en Melide, non? O meu amigo Alberto da pastelería Estilo, non? Que elabora ademais tamén o que son os amendoados de Melide, e falase de que os que trouxeron a amendua a Galicia foron os arrieiros. Claro, habería que investigar os arrieiros de que época trouxeron, porque pasou, claro, claro, pasou o mesmo co polvo, non? O polvo realmente xa se consumía aquí, xa se facía os arrieiros, xa facían primeiro o bacallao antes que facer o polvo, pero o que trouxeron o pimentón a Galicia, por exemplo, foron eles. Entón, seguramente claro, habría que afondar moito aí en a gran importancia que eu sempre digo aquí no programa, que creo que teñen os exacto, arrieiros e que habría que facer un estudio. Pero bueno, sí. está claro que en algún momento do medievo ou do alto medievo deberon de ser cando empezou a chegar aquí, non? Sí, seguramente. E bueno, é un postre que, sobre todo, é fundamental nas nosas festas patronais, as de San Ramón e de Santa María, que non hai mesa en Vilalba que non teña o roscón. É imposible pensar na celebración do San Ramón das festas sin ter o roscón. Claro, pero imagino que mellor os veciños o vían tan normal como tan, Exacto. quero dicir, tan presente sempre, que non se pararon a pensar, oye, que isto é tan importante, ou polo menos Mm, tamén é importante a parte do capón e a parte do queixo San Simón, non? Imagino que claro, toda esa presencia habitual xa nas nosas casas o facía pensar como que, pois non será solo aquí, pero claro. neste caso sí, non? Non, si se sabía que era noso. ¿Mm? Si se sabía que era noso. O que pasa é que se tardou tempo en reaccionar, non? ¿Mm? E agora sí que a xente tiña inquietude. Eu era das que tiña inquietude con este doce, porque además é de Vilalba, e en Claro, calquer momento, como suelen decir por aí, papancho do outro lado. E non é así, o doce é típico de Vilalba, e había interés, aparte que é un doce que é moi fácil de comercializar.
porque non se estropea. Non se estropea, claro. E cos produtos que leva consérvase perfectamente, que de feito tú compras un roscón e se te preocupas de metelo nunha latiña ou en algo, pasa un mes e o roscón está en perfecto estado, sigue sendo jugoso e estar riquísimo. Entonces, incluso para a comercialización é un produto realmente sinxelo. É importante, María Xosé, porque a xente está escoitando a palabra roscón e os que non teñan nin idea desto asociarán o roscón que todo o mundo coñece, pero o roscón de Vilalba é diferente. É diferente, o roscón de Vilalba leva moi pouquiños ingredientes, como casi todos os doces Sí. tradicionais suelen ser moi sinxelos. Leva simplemente améndoa moída, pero moída co muíño da améndoa. Quero decir que non fai fariña, Non é fariña, non efectivamente. é fariña. Nin siquiera todos os cachiños son regulares. Vas moendo e aparece, bueno, que vai rompendo a amenda, pero non todos os cachiños son iguais. Leva ovos, Uh-huh. leva azúcar e leva a ralladura do limón, si queres. E non leva nada máis. E iso non se amasa, digamos que se mezcla moi ben, pero non amasamos. Mezclámolo todo moi ben. Con esa pasta vamos dando forma e vai para o forno, que é a parte máis complicada do roscón. Por que é Porque complicado? o roscón ten que quedar crujiente por fora e jugoso por dentro. Claro. Entonces, o feito de cocelo ben, eu de feito faigo roscón. O sea, faigo roscón por tradición. Porque antes facíase, en todas as casas se facía o roscón. E se non había as típicas mulleres que se dedicaban a facelo, pero Claro. que entrabas nesos obradoiros e era unha delicia aquel olor, aquel cheiro que daba o doce. E, bueno, eu aprendín a facelo. E este ano deus a circunstancia que cambiei de forno. Ajá. E non lle tiña collido punto ao forno. E fixen un roscón e tuve que tirar, Ostras. porque non me quedou ben cocido. Claro, porque ti o forno que tiñas antes, que diferencia tiña o que tes agora? Pois que son fornos distintos. Quero dicir, se é un forno eléctrico non ten Era máis. é eléctrico igualmente. Igualmente. Pero, a pesar de todo, non sei se porque era demasiado novo ou que pasou, cando me din conta en un segundo, o tiña como queimadiño por fora. Claro, é Por que dentro eso estaba. seguramente se te pasas un pouquiño, Sí, xa xa tes que estar atento e pinchalo e ver o punto xusto no que o tes que sacar. Entonces, ese é a complicación do noso roscón, realmente, porque a preparación, a elaboración é sinxela. A elaboración é fácil, sempre cando non te poñas a amasar. claro, claro, pero que esos son detalles que ten que un que saber, non? Porque claro, é fácil para quen sabe facelo, pero para quen non hai que saber certas cousas, non? Exactamente. Cantos obradores tedes agora mesmo en Vilalba elaborando este roscón e cantos chegou a ver? Bueno, chegar a ver, houve un momento que os obradores eran as casas, porque, Claro, bueno, eu non sei, pero ao mellor tivemos a primeira pastelería, bueno, houbo pastelerías, pero houve un momento en que as pastelerías en sí foron desaparecendo. uh-huh. Entón, hai 30 anos, si volveu máis ou menos, 30, 35 anos, houve unha pastelería. Antes facíase nas casas. Todo o mundo facía o seu roscón na súa casa e levábase a cocer ao forno, que era o que se facía. Que é o que se Agora fixo mesmo, o que se fixo casi sempre en todas case as partes. Pasa o entonces, mesmo co pan de cea, que ten xa tanta zona, pero o pan de claro, cea, a maioría de fornos que hai en cea son fornos de casas, non? Que aí sí. onde nace todo isto. Non hai de feito, supoño que como en todas as vilas había eh, fornos para cocer. Claro, fornos Eu recordo aquí en Vilalba comunitarios. o que se iba na miña casa era un que lle chamaban as salgueiras. Entón, tiñan un obradoiro todo arrededor, onde estaban todas as mulleres, ali, pois se era San Ramón, pois elaborando pois os roscós e as roscas duras que tamén se fan aquí, tamén por San Ramón. E cando é tempo de empanada, pois empanada ou levar o pan. Uh-huh. Pero era eso, fornos para cocer única e exclusivamente. A elaboración era nas casas. Todo eso, claro, acabouse. E agora temos realmente
hai 5 elaboradores de roscón. 5. Hai un que quero nomealo porque realmente digamos que a que mantuveron sempre o tema do roscón. Igual que o queixo San Simón, antes de que tuvera a denominación de origen, Xa, sempre tiñan os queixos de San Simón. claro. Que pasa? Que estas mulleres son moi maiores. A máis nova, non sei os anos que terá, pero pasa dos 80. E as outras son maiores. Ainda teñen unha tenda fermosísima, porque é a tienda de toda a vida, cun escaparate fermosísimo tamén, e siguen facendo o roscón. Que pasa? Que con este tema, que agora podemos comentar tamén o de artesanía galega, elas xa non quixeron, pola idade, pois Claro. meterse en historias, que é lóxico. Pero siguen elaborando e despois hai 3 pastelerías máis unha panadería que E elaboran. efectivamente, que decías que ademais estes días este maravilloso doce recibiu o certificado de artesanía alimentaria, se non me equivoco, non? Exacto. Xa son dúas que a teñen, a pastelería Confianza e a pastelería Evos, xa teñen ese certificado e estou pendiente de que o teña tamén a pastelería Ben e a panadería Taona, porque además a panadería Taona tamén é unha panadería que traballou moitísimo para publicitar o rosco. Moito. É que esos son os olvidados realmente, quer decir, os que levan anos loitando Sí. porque algo teña se lle dé o valor que realmente merece, é importante recoñecelos e recordalos precisamente por isto, non? Porque cando se consigue algo, ven precedido precisamente de algunha xente que en algún momento intentou que isto fose posible, non? Exactamente. Valorar o traballo que se fixo, que fixeron outras persoas, Claro. simplemente, e que o puxeron en valor e decirnos, oye, que aquí está o noso roscón, maravilloso roscón. Unha pregunta, Mari, aparte de que se consuma especialmente pois, nesas festas habituais, hai algunha festa específica dedicada a este roscón? Non, Ou simplemente que está sempre nas mesas en todas as festividades? exactamente, pero non hai nada, ningunha feira que agora, a través de AGACAL, da Axencia Galega de Calidade De calidade, Alimentaria, sí. sí, sí, a través dela xa se vai promocionar e intentaremos promocionalo tamén nós desde o Concello e tal, pois de algunha maneira, pero non había nada. De feito, que Vilalba está ao lado de Lugo. Chegabas a Lugo e moita xente non tiña nin idea de Nin idea. que existía o roscón, Increíble. sabes? Entonces era algo que había que pues eso. É algo Eh, que pasa en moitos puntos de Galicia con moitas cousas. Eu levo anos intentando pois eso, pois manter vivas todas estas cousas que un vai descubrindo, non? Demostrándome a min mesmo que todavía creendo que xa sei moito, aínda non sei nada, non? E afortunadamente, pois fai aproximadamente un mes atopeime contigo na Tasca do Liño sí, e me lembraches, oye, temos que falar de isto e o sí, agradezco de verdade porque aparte, insisto, o sea, eu levo 16 anos adicado a isto da gastronomía e sempre me dou conta da cantidade de cousas todavía maravillosas que teño que descubrir, non? E igual sí, que eu, que me dedico a isto, estou descubrindo, imagino a xente que non se dedica a isto, a cantidad de cousas que teñen por saber, non? Pero é que Galicia é rica en eso, María José, porque sí. nos olvidamos moitas veces. Mira, eu participaba esta pasada semana nun programa que se vai a emitir nas festas de Nadal sobre gastronomía, onde se dilucidaba cales eran os platos máis enlleiros de Galicia, non? Había que escoller 4, é moi difícil, non? Pero Sí. que si dixen algo que eu penso e sinto de verdade, non? Que o máis importante de todas estas elaboracións ou pratos que son para nós fundamentais, había dúas cousas. Primeiro, as mans que están detrás de todas esas elaboracións, desa transmisión das persoas e das maus que transmitiron coñecemento hasta o día de hoxe, non? E sobre todo que casi todos os pratos que estaban naquela lista na que incluyo perfectamente a este roscón eran as memorias que transmiten esos platos a cada un de nós, non? Está claro. Seguramente se che pregunto a ti a que che lembra o roscón, onde che leva? Lévate, sobre todo, a mí me leva
porque o roscón, como era eso, nas festas, as festas collíalas sempre con moita ilusión, e cando eres unha nena que veñen aí ás festas, pois, o feito de ver que se está elaborando ese roscón e tal, era un momento de moita alegría e ledicia, porque sabías que eran días para pasalo ben e disfrutar moito. Entón, o roscón, claro, evidentemente está relacionado con momentos alegres, con momentos de festa. E sobre todo, case todas esas memorias están relacionadas co proceso de, máis Ujú. que con comelo e todo eso, sino co Sí, sí, proceso. sí. Evócate esas persoas ao teu alrededor, esas lembranzas ao redor de xente Estos que olores. eso solo exactamente. A memoria gustativa. Sí, sí, sí. Ese olor tan maravilloso que che chegaba, sabes? Eso é importante, sí. Bueno, pois iremos seguindo o camiño da búsqueda da historia deste roscón, ese Sí, cheiro a roscón que se xuntará dentro dun mes co cheiro a capón tamén. en moitos puntos de Galicia, non? Tedes xa Sí. todo listo para a festa do capón e todo eso. Pois sí, pois como todos os anos. Isto xa si é unha feira, que ademais acaban de nomeala agora de interés turístico Efectivamente. e é unha feira tamén moi antigua, moi antigua, de aí sí que hai moita máis documentación Uh -huh. do Capón. E nada, é o próximo 22 de Nadal, este ano cadra moi ben, que cadra en sábado, que Uh outros -huh. anos cadra pola semana, Claro. pero este ano cadra moi ben, entonces a feira vai a ser, como se suele dicir, unha feira grande. Unha boa feira, eh? Unha boa feira, unha boa Bueno, a ver se si temos sorte e nos voltamos a ver pronto, pois nunha sí, mesa que haxa un pouco de queixo San Simón para picar, que haxa un bo capón e que haxa un bo roscón de Vilalba, e falar de todas estas cousas que para min é un placer, sí, e quero agradecerche moito ademais que insistiras en que faláramos desto, digocho de verdade, porque eso, nos víamos fai un mes e me decías, sí, temos que falar deste tema, e eu agradezco ás persoas que como a ti que seguides detrás destas cousas e que queredes que se sepa e que se coñeza. E exactamente. eso é un papel que creo fundamental nos que vos toca estar na administración municipal e eu o recoñezo e o agradezco moito de verdade. E eu tamén che agradezco a ti por escoitarme Bueno, e darme esta oportunidade de estar aquí en pero é que para un pero amigo e o que non debemos de olvidar de que estamos para eso. Somos a ventana para contar as cousas, sobre todo que teñen que ver coa xente, e eso creo que eso é fundamental, non? E a nosa gastronomía, que queres que che diga? É como un irmán, non? temos unha gastronomía maravillosa. Temos un país cunha gastronomía riquísima. A verdad que todos os produtos que temos de moitísima calidade, da igual que vaias Aí ao está. peixe, que vaias carne, que vaias nós temos a sorte, por eso a veces temos unha cociña tan sinxela, porque temos un produto de tan alta calidad que Claro. non hai que disfrazalo con sabores extraños. Pois aí E está. e Clarísimo. é así. Querida María Xosé, moitísimas grazas por estar no